Ourense celebra a súa gran cita coa fotografía estes días. Xa van 25 outonos fotográficos. Dende o ano 83 ata hoxe, moito ten cambiado o mundo da imaxe. É certo que o retrato segue vixente, mais agora convive con formas expresivas inéditas daquela, como a de Horacio González. Co seu escáner estropeado crea estas imaxes. Quere analizar a relación do ser humano coa máquina. E como atribuímos determinadas cuestións á máquina, como non son tan certas, sempre se di que un error digital molesta máis que porque asociamos esa idea de perfección e o mellor cando empezamos a xerar error digital atopamos resultados moito máis orgánicos do que dunha forma natural. González é un dos 25 fotógrafos menores de 30 anos que expoñen nesta mostra que conmemora o aniversario do outono fotográfico. Aquí hai de fotodocumentalismo a videoarte, pasando pola case obrigada reflexión xeracional que nos achega Víctor Nieves nesta serie. A outra, a que teño a miña esquerda, pois pertence a unha serie que se chama Baleiro Mar, Baleiro a Mar, que relaciona todos esos obxectos vacíos que nos devolve o mar. Eu son de interior, co cual eso me chama moita atención, e relaciono cos sentimentos humanos. O outono fotográfico fai honra ao seu nome e estrea con esta mostra un ciclo de exposicións que han ir abrindo e pechando ata que o ano remate. Hai nas colectivas, como a de Fotopress, un certame que este ano nos ensina vidas como as dos habitantes dun lugar illado da Arxentina pragado de albinos, ou a identidade sen identidade dos enfermos de Alzheimer. E tamén hai mostras individuais, como a que a artista Bea Romarti vai inaugurar na Galería Bisol. Creadora multidisciplinar, conceptual, fálanos do seu primate de Panxea, unha reflexión sobre a orixe. Un futuro hipotético donde las cosas han cambiado bien poco porque el ser humano sigue siendo el mismo, pero el sistema es diferente, ¿no? Entonces, a partir de ahí, tratar de comprender quiénes somos en distintos momentos para comprender el presente, ¿no? Máis mostras. O outono fotográfico recolle en álbum familiar imaxes correntes feitas por xente corrente durante os últimos 40 anos en España. O outono fotográfico fai un cuarto de século con 82 exposicións e mirando cara adiante, por outros 25 anos máis.